Bueno, e atopámonos con Agustín Regueira, alcalde do Concello de Soutomaior. Xa estamos no verán. Estamos no Brán, hoxe, non? Literalmente xa podemos dicir que estamos na época estival. Estamos no verán, No porque Brán. sol, inda que xa ven de atrás, por fin comezan as actividades, non, Agustín? Sí, pois estamos xa nos últimos días de inscripción no programa estrella dos rapaces e das rapazas do Concello, que son as actividades de verán, no que participan cada ano pois máis de 300 nenos e nenas. Que aínda non rematou a inscripción e xa iban por aí, por 300 e Sí, pico. sí, remata o día 23 e esperamos que, bueno, que a inscripción sea como a dos últimos anos aproximadamente. Máis de 300 rapaces e rapazas van a participar nestas actividades. Unhas actividades que xa levan anos con vos. Sí, moitísimos anos levan con nós, porque desde que se fixeron o primeiro ano houve que repetilas, porque é un éxito garantizado. Todas as nenas e os nenos, a verdade é que se divirten, incluso ahora falas con rapaces que son maiores de idade e che recordan aqueles anos das actividades, non? O cual che fai pois, sentirte que eso funciona e que eso pois, non pode faltar. Se falta eso non hai Brán. Unhas actividades que, como ben dices, xa é algo propio do Concello, xa é algo das actividades e que ten que ser, como ben contas, ver medrar a esa xente, non? Que empezou a mellor nos primeiros porque tendes varios apartados Sí, ou varios ciclos por idades e sí, velos ir medrando. hai 5 grupos desde os 3 hasta os 15 anos. E, por tanto, pois xa eses que tiñan 3 anos, hai 18, pois xa son rapaces que incluso algún xa acabou os seus estudios, non? Universitarios. E, polo tanto, a verdade que é unha satisfacción. E ver como se divirten, ver como fan actividades acuáticas, como van a montar por primeira vez a cabalo, van de excursión todos os grupos, as actividades de vela, de esquí, quero dicir que creo que todos os nenos e nenas pois o pasan en grande, ademais da acampada, non? Que moitos pois van da acampada por primeira vez, sentirse solos fora da casa, eso, creo que eso marca. É unha responsabilidade para o Concello tamén. Por suposto, pero para iso temos pois, monitores especializados que os acompañan sempre, afortunadamente, pois creo que eso, home, nunca está garantizado totalmente, non? Pero sí que poñemos todos os medios para que non pase nada. Que aparte, o que ten que ver, a mellor con diferencia de outros concellos, que non son unhas simples actividades de verán onde poden ir aquí ben cerquiña, que sei, a Rondela ou a Pontevedra, sino que vos movedes, incluso hai saídas a Portugal, a parques acuáticos. Sí, hai saídas a Portugal, a Compostela, pois, bueno, hai varios viaxes por Galicia e despois, pois, bueno, tamén aproveitamos para que coñezan o noso entorno natural, que é moi importante, e o arquitectónico do noso, por suposto que van sempre ao castelo, non? E, polo tanto, eu creo que os que o aproveitan, pois, sacanlle partido, e, bueno, e tamén uns días, pois, do mes de xullo, os pais tamén teñen a oportunidade de disfrutar, de poder desconectar tamén dos rapaces, que creo que tamén axuda e é importante. Pois dende aquí pedimos e decimos que vayan apurando, que poucas prazas quedan xa. Sí, quedan nada, hasta o día 23, para empezar xa o día 3, porque son do 3 ao 29 de xullo, polo tanto, pois é importante. Mais adiante teremos outras actividades para os máis maiorciños, como vai ser pois unhas xornadas na illa de San Simón, imos ter tamén pois outra actividade para os adolescentes, no de Coñece o teu futuro, que son tamén actividades importantes, pero bueno, deso iremos informando. Vamos a ter un verán cargado de actividades e de actividades culturais. A veces está un desexando que chegue o verán para desconectar un pouco, noutros tipos o mellor de traballos, pero aquí non parades. No, a verdade é que estamos encantados. Este venres vamos a disfrutar xa do San Xoán tamén, que creo que vai ser unha gran festa, porque a verdade é que foi unha aposta decidida e, bueno, eu creo que temos que estar en movimento. Saltarás a fogueira? Hombre, se non é moi grande, claro que sí, por suposto, aí estaremos. Eu cos nenos. Vainas a ver Eu pequenos, cos nenos, para por suposto, eu cos nenos. Bueno, pois ali estaremos participando da noite de San Xoán e aí estaremos tamén nas actividades para ir contando como se desenrolan. Agustín, Moi ben. moitas gracias. Pois nada, irémolo contando pouco a pouco. Irémolo contando, gracias.